Eu que pensaba que os meus chistes eran malos. Dame unha razón para non chamar un home que che arranca a cabeza. Que tal un truco de maxia? Vou facer desaparecer este lápis. ¡Tachán! Ala, xa desapareceu. Ah, por certo, o traxe non foi barato. Queríavolo dicir, pagástelo vos. Senta, quero oír a súa proposta. Imos atrasalo os reloxos un ano. Eses polis e abogados non se atrevían a meterse con ningún de vós. A ver, que pasou? Xa non tedes pelotas? Porque un home como a min... Friki. Sí, desde logo, é certo. Un home como a min... A ver, mirade... Eu xa sei por que decidistes facer as vosas sesións de terapia de grupo en pleno día. Xa sei por que tedes medo a sair pola noite. Por Batman. Batman ensinoulle las vosas cartas a Gotham, por desgraza. Dent non é máis có principio. E en canto da televisión e o seu suposto plan, Batman non ten xurisdicción. Ao encontrar e ao sacar todo, coñezo os delatores en canto os vexo. E que nos propós? É simple, hai que matar a Batman. Se tan simple é, por que non o fixaches xa? Cando se che dá ben algo nunca o fagas de balde. Canto queres? A metade? Estás tolo. Non. Non estou. Se non nos encargamos diso de contado, o noso querido Gumball non vai ter nin para un porro para a boa. Xa me enchindo, payaso! Che, non é cousa de estoupar. Iso non ven ao caso. Pensas que nos pode roubar así como a nada? Penso. Pois vou no laretar por aí 500 dos grandes por un payaso morto ou 1.000.000 por el vivo para poder ensinarlle educación primeiro. Moi ben, escoitade, por que non me dades unha chamadiña cando decidades empezar a tomar as cousas algo máis en serio? Aquí tedes a miña tarxeta.